Benvidos, benvidas ao segundo programa do Caleidoscopio. Hoxe temos o gosto de traer como convidado a Francisco Carballo. Francisco Carballo é historiador, teólogo, escritor e nacionalista galego. Ten unha obra colectiva e individual extensa, tanto abordando cuestións históricas, políticas, culturais. Participou nas primeiras eleccións ao Senado no ano 1979 polo BNPG. Ten participado na obra colectiva A Historia de Galicia, a cal lle valeu unha condena de 6 meses de prisión por calumnias á policía, ao acusar a policía española do asesinato de Moncho Reboiras. Naceches en Asadur, exactamente no lugar de Celeirón, na parroquia de Asadur, concello de Maceda, no ano 1925. Benvido ao programa de hoxe, Carballo. Moitas gracias. Ben, a primeira pregunta que se nos pasa pola cabeza, considerando a túa vocación religiosa, vives en Ourense, nunha noite destas estreladas, ollando cara ao firmamento, encontras respostas ás preguntas que te podes formular a ti mesmo, segues profesando a fe que che caracterizou ao longo da túa vida, que nos contas? Sí, este problema da fe no Deus que predica Xesús de Nazaret é algo que me ven da infancia, unha infancia nunha familia de certa cultura religiosa, que aos 16 anos decidín entrar no noviciado dos paules e, por lo tanto, os estudios teolóxicos e a dirección do teologado de Salamanca durante 8 anos, todo iso serviu para confirmarme nesa línea. A racionalidade que toda fe postula para ser humana, a miña parte desa formación familiar e dos estudios históricos sobre Xesús de Nazaret. Para mí, Xesús de Nazaret ten unha historia importante e moi significativa, que me leva a aceptar a súa postura humanista e de aceptación dun Deus Pai, Deus Amor, un Deus Salvador, un Deus Creador. Vivín toda a miña vida con eso, sin dúbidas. Realmente é un problema que non me afectou nunca moito, sempre me serviu con certa afabilidade, certa axilidade, misturando a historia e a súa base histórica cas proclamacións de fe que recibo de Xesús de Nazaret. É curioso porque acabas de comentar de un Deus Pai. Existen moitas máis religións no planeta que habitamos. As divinidades poden ser masculinas ou femininas. Comentamos moitas veces que hai varios tipos de opresión. Fálase de que a primeira opresión que padece a humanidade é a opresión de xénero. Existen as opresións de clase, a loita de clases, a opresión nacional. Que sitio ten nesta fe a muller? Falando da muller en concreto, se cadra, o fío desta pregunta tamén podías comentar algo sobre a figura de Xeria, que en unha época determinada do cristianismo tivo o seu papel, pero coméntanos un pouco sobre o papel da muller. Sí, dentro da línea de Xesús de Nazaret, a muller cobrou relevancia, porque el viviu na época do Imperio Romano, da época de Tiberio, en que a muller tiña relativamente unha significación moi secundaria. Pero Xesús, en ese aspecto, é unha excepción.
E desde a primitiva iglesia ata bastante adiantado xa o século X ou así, a muller tuvo unha significación importante. Concretamente, no cristianismo galego, que comeza relativamente pronto, a partir do século II, III, e que xa no século IV ten certa organización. Existen nese momento dúas personas que son importantes na historia de Galicia, que é Xeria, por unha parte, que viaxa a Palestina e deixa o primeiro escrito femenino en latín, e por outra parte, Prisciliano, que tamén conservamos del unhos artículos importantes, aunque, inda que sean artículos quizá modificados polos seus discípulos, pero nos dous casos brilla o respeto á muller, o papel da muller, tanto en Xeria, que é ela pois, a que se dirixe aos cristianos de Galaecia, e sobre todo ás mulleres, como en Prisciliano, que tuvo ataques por este sector, precisamente por ser el máis cuidadoso dos dereitos femeninos que o que iba collendo a Igrexa Oficial, digamos. Iba a Igrexa Oficial, como pasa con todas as institucións, enchéndose de elementos do contorno. E, polo tanto, reducindo a muller a un lugar secundario, diferente do que fixera Xesús de Nazaret, e que en ese aspecto o repite Prisciliano. En todo caso, nos oficios desta fe, a muller sigue estando desprazada, é dicir, non damos visto mulleres que oficien misa, non? Bueno, é unha contradición constante o que está a facer que a muller casi todas as iglesias. Non é algo máis e outra algo menos. Pero concretamente na católica, onde vivo, pois, por unha parte, é maioritaria a muller. Ela ten unha importancia no movimento da Igrexa superior ao home. E, por outra, non ten poder. É secundaria na organización. Unha contradición que hai que atribuirla máis ben á cultura. O aspecto da cultura que vivimos e que se infiltra nas institucións. É de supoñer que isto ha de cambiar. Igual que está cambiando na cultura xeral a situación da muller, pois tamén penso que nas igrexas vai cambiando moi lentamente, pero o futuro non é o presente. O futuro vai ser distinto. Que opinión tes nese sentido do novo Papa? A fortuna veu para a Igrexa Católica co novo Papa Bergoglio. O seu nome de Francisco xa é todo un símbolo. Eu creo que vai dar un movimento importante. Unha persoa solo non pode facer moito, pero si se reúne e xa designou a 8 que asocia para o goberno da Igrexa Católica, 8 importantes cardeales. Penso que a Igrexa vai recibir deste pontificado, que por outra parte parece que vai ser largo, longo, vai recibir o que urxe que reciba. Abandonar a alianza co poder e ser unha institución fundamentalmente dedicada aos débiles, aos necesitados, aos pobres, para ben de todos, para que esos sectores reciban a dignidade que merecen, pero tamén para que os sectores opresores non sexan capaces de seguir nesa opresión. Vivimos nun momento actual de profundas crises políticas, económicas, sociais. Nese sentido, parece que o Papa podería ter circunstancias favorables para axir no sentido do que acabas ti de manifestar. En todo caso, crees que estas circunstancias
que vivimos na actualidade poden abrir un novo ciclo no que as convulsións sociais e políticas abran paso tamén a un ciclo de mudanzas no plano político, no plano da estruturación e organización das sociedades. Que opinas que pode acontecer? Sí, estamos nunha situación que parece, por todos os signos, de cambio profundo. Non de cambio, sino de cambio profundo. Pero pronosticar como vai ser ese cambio é difícil. Creo que o cambio ten que ser modificando cousas e creando. Ten que ser un cambio de continuidade e de ruptura, combinado. Porque hai unha serie de fenómenos en todas as institucións que son negativos e que había que abandonar. En cambio, hai outras realidades que poden subsistir, permanecer, modificándose, abríndose a certas cousas. O importante é estudiar isto con profundidade, experimentalo. En todos os órdenes, religioso, económico, social, político, eu creo que o camiño é a experimentación. Neses dous aspectos. Ver que podes quedar, permanecer, e que hai que tirar. O Papa decía, quen me dera que fora unha igrexa pobre, porque entón non tería ningún problema para ser a igrexa dos pobres. Como consigues que a institución, con cardeais, arcebispos, bispos, cregos, monxas, cristiáns, ese emporio, como consigues que realmente sea un grupo seguidor de Jesucristo, que teña como principio fundamental as benaventuranzas, bienaventurados os pobres, porque deles é o rei dos céus. Como se consigue eso? Se non é forzosamente, lenta pero forzosamente, abandonando aspectos absolutamente contradictorios con esa situación. Se a igrexa fose pobre, sería fácil proclamar o que proclama Jesús de Nazaret. Pero como hai moitos sectores na iglesia ricos, é moi difícil. Por eso di, con razón, que maravilla se fose pobre, porque entonces non había tanta dificultad. Xesús di, é máis difícil, é máis fácil meter un camelo por burato dunha agulla que un rico entre no reino do ceo. Pois eso máis valor ten, sobre todo falándose de grandes cardeais, arcebispos, grandes órdenes religiosas. É máis difícil que entre no reino dos ceos eles que un camelo por bato dunha agulla. Parece que nesas instancias non ten moita predicación a palabra de Cristo. Claro. Aí a palabra de Cristo é modificada, sin darse conta moitas veces, é transformada, é manipulada, de volta con pretextos. Eu me enriquezo porque vou dar este diñeiro en parte aos necesitados. Ese é un sofisma. Pero ese sofisma, por desgracia, está utilizado por moitísimos grupos humanos. Falando de mudanzas, ti tes escrito unha frase que di: todo cambio en profundidade asusta, toda veneración do usual conforta. E acabas de facer unha pequena descripción das inercias que poden existir na Igrexa Católica. Parece que esas inercias non son patrimonio exclusivo da Igrexa Católica e existen en moitas estruturas ou moitos planos da realidade, non? Estiveches hai poucas datas na homenaxe que se lle fixo a Moncho Reboiras e a Fidel Diéguez, militante do Movemento Galego Socialismo, homenaxe que fixo este colectivo no cemiterio de Imo, e ali comentaches que era
importante, era crucial, prioritario, tirar do engano o noso pobo. Crees que enfrontar a situación social e económica que padecemos na actualidade o desafío de tirar do engano o noso pobo é viable ou ten posibilidade de éxito co actual panorama que enfronta o nacionalismo galego, no que destaca pois, a súa configuración nunha sopa de letras? Sí, o nacionalismo galego ten moitas dificultades porque ten moitos inimigos de todo tipo que utilizan todos os medios para descompoñelo e porque a nosa historia pois nos someteu a unha subordinación que busca medios de subsistir. Entón, estamos nun momento en que a crise xeneral tamén afecta ao nacionalismo galego. Pero creo que é hora de que aprenda. A crise é favorable a aprender. E aprender que o nacionalismo galego pois ten que ter certa unidade. Ten que buscar unha maneira de dialogar entre si mesmo, de proyectar cara urxencias en que todo el permaneza. Ten que darse conta de que a unidade non debe vir da ideoloxía, sino que debe de vir de proxectos claros. Prácticos. Proxectos claros que hai que procurar que todos, de alguna maneira, influyan neles, pero, de todas as formas, tamén, todos deben recibilos de quen os presente con xenerosidade. É iso posible? Eu creo que é posible. Despois do golpe tan forte que acabamos de recibir, despois da situación tan negra que afecta o país, non cabe seguir na fantasía, na ilusión, no individualismo, na metáfora sin sentido. É necesario ser realista, crear unha unidade, como sea, unha rede, tanto online como na práctica, en todos os capítulos. En esa rede cabemos todos, nadie ten que ser retirado, pero a todos se lle pide sensatez. E a todos se lle pide que o pluralismo consiga uns mínimos de práctica a levar a cabo. Iso é urxente. Por lo tanto, eu diría a todos que procuren dialogar cos que ten ao lado e asumir aquelo no que estamos todos de acordo e poñer de lado aquelo en que somos diferentes. Non é nada fácil, senón que fai falta moito diálogo e moita reflexión. Porque o proxecto que hoxe necesita Galiza non é un proxecto que teña ninguén, é un proxecto que realiza o que dixo o poeta, facer camiño ou andar. Eu penso que con escribir proxectos nun cuaderno non se saca nada. Hai que escribirlos para realizalos. E os proxectos que están hoxe en práctica, que son moitos, e que algúns deles son eficaces, debían ser multiplicados. Por exemplo, se recoñecemos que o traballo que debemos facer para tirar dese engano ao noso pobo se concentra no plano social, no plano do tecido asociativo, no político, no da acción política, no da acción sindical, ese traballo todo, que fío conductor pode ter? Que esqueleto ou arquitectura ideolóxica ou práctica, como dis ti, debería ter, tendo como referencia lograr o obxectivo común que é aumentar a masa social que apoia as teses
Claro, a nacionalistas. nosa finalidade é aumentar a masa social para que viva mellor e aumentar a masa social para que se dea conta das necesidades que podemos remediar. Para iso hai que dialogar moito. Vexo que están planeándose na Galiza organizacións de diálogo. Hai que darse conta que nos anos 60 as asociacións culturales tuveron unha eficacia moi grande porque permitiron reunir a un factor importante de xente contra o franquismo. E, por lo tanto, Galiza encontrouse, ao terminar a época estritamente franquista, encontrouse con un montón de xente disponible. Pois hoxe, algo parecido, pero as circunstancias son totalmente diferentes. E hoxe temos internet, hoxe temos posibilidade de publicacións, posibilidade de radio, posibilidades de cine. Estáse facendo en Galiza un cine magnífico. Tiñamos que facer que a xente o vira. Estáse facendo en Galicia unha literatura magnífica. Tiñamos que facer esforzo para que se divulgara. Porque a través de estes dous exemplos, outros moitos que hai, o país non o coñece. E necesita coñecelo. Como? Pois utilizando todos os medios. De boca en boca, de prensa, etc. Hoxe a televisión pública, a estatal, come o sector. E a televisión galega está totalmente ao servicio dun partido que o que quere é acabar coa Galicia tal como ela é para convertila nunha provincia española. Por lo tanto, a televisión de Galicia fai un papel moi interesante idiomáticamente, pero mentalmente está nun momento negativo. E necesitamos todo. Necesitamos todos os recursos. Mais existe un atranco chamado Partido Popular, neste caso Núñez Feijóo. O noso primeiro convidado, Antón Baamonde, filósofo, comentou no primeiro programa do Caleidoscopio que existía unha necesidade urxente de materializar un proxecto global para Galiza. Entón coincide un pouco no que acabas de dicir ti, non? Sí. Ti escribiches que sobra ortodoxia e falta ortopraxe. Nese sentido, crees que o nacionalismo galego podería ter a capacidade de sentar unhas bases mínimas para desprazar definitivamente por unha longa temporada o Partido Popular do Goberno Autonómico, converterse, digamos que como referente mayoritario dun posible goberno de coalición, un novo goberno de coalición? Por outro lado, existe a necesidade obvia de enervar, de mobilizar a masa social galega, e hai proxectos que nun momento dado poden ser diverxentes nas distintas ramas do nacionalismo galego. Como ves ti o proceso de cristalización dunha unidade de acción? Eu creo que é imprescindible encontrar unha solución para que todo o nacionalismo converxa nuns mínimos. Iso é posible e é necesario. Por lo tanto, eu penso que é a obra neste momento. Un diálogo por todos os instrumentos de comunicación. Un diálogo para que os nacionalistas, os que xa entenden que Galicia existe, que hai toda unha historia cultural, que hai unhas necesidades urxentísimas, que hai un futuro que se discute, que estamos cuestionados e que necesitamos instalarnos nun camiño seguro, pois para iso hai que lograr un diálogo con todas as forzas nacionalistas na sensatez. Fundamentalmente con proxectos a experimentar e a ir realizando. Non con debates puramente teóricos, sino con proxectos a realizar.
porque o país necesita, efectivamente necesita, nas eleccións, partidos para lanzar as eleccións, pero o importante non é iso, o importante é o que estou a decir, na miña maneira de ver, proxectos a experimentar en todos os órdenes, educativo, hai unha corrente para dar escolas en galego totalmente dado que o sistema que está ahora no poder está reducindo o ensino, pois en todos os campos debemos lanzar proxectos e empezalos a executar, experimentalos e comunicalos. Iso, ao mesmo tempo que se estructura a organización para competir nas distintas convocatorias. Pero parece que o que prevalece nestes momentos é a competencia por espazos comuns. A volta de un ano están no horizonte as eleccións europeas. Poderían ser unha oportunidade para lograr ese mínimo acordo que cristalizase nun proxecto de defensa nacional diante diso que lle chaman a Unión Europea? Sí, é unha oportunidade que temos aí, moi urxente, moi encima, que non sei se dará o tempo, pero non se debe perder. Pero claro, tamén hai que ter o proxecto, é dicir, non se pode falar só de ir con unhas eleccións onde ganemos algúns candidatos que vayan a Bruselas, senón que leven proxectos que se están realizando en Galicia e que queremos exigir de Europa. Entón, as dúas cousas para min son fundamentales, a práctica e o debate político. Mais que mínimos ideolóxicos crees ti que debería ter esa posible confluencia? Pois mira, admitir que Galicia é unha nación, admitir que Galiza está nunha subordinación en todos os campos e ten dereito e necesidade de partir de si mesma para sobrevivir. Ese é o máis importante. Postos de acordo, hai que abordarlo no económico. Galicia ten que producir. Están pedindo producir. Están convertindo nunha especie de país que recibe os produtos que ela podía producir, como son os produtos alimentarios, os produtos de primeiro grado. Sociales. A sociedade galega non pode seguir a pista da cultura hoxe do medio de comunicación que é do individualismo máis forte. É necesario reaccionar contra ese individualismo creando organizacións populares que se movan. No orden político é necesario que efectivamente todos os grupos que hai que se unan os máis posibles e os outros que dialoguen para crear unha plataforma que nos podía permitir ir a unhas eleccións en coalición ou con outra fórmula aceptable. Todo isto é imprescindible. Falta un ano solo. Pois creo que todos debemos movernos para que sea realidade. Parece que ti defendes, obviamente, a necesidade dunha confluencia de principios de unidade de acción, de traballar en rede, chamaslle en rede, a ter o costume ou o hábito de consultarse, digamos, ou de ter en conta a diversidade de opinións, de ideoloxías, para defender o básico e o común, non? Aparcándose cadra as diverxencias e defendendo o básico, non? O que nos une. Carballo, isto sabes que ten unha limitación de tempo, pero a nos gustaríanos que nas túas palabras aproveitases para dicir o que te apetece dicir nestes momentos e especialmente dirixidos e cadra a aquelas persoas nas que residen os resortes para trazar os camiños do noso nacionalismo. Para min é importantísimo que a xuventude de Galicia, toda a mocedade,
dialoguen entre sí se poñan, digamos, na vanguarda. Non para rexeitar o resto dos ciudadanos, senón para que eles, que ven a realidade máis profunda en si mesmos, que sinten que se lles escapa da man aquilo que máis necesitan, pois os poñan e non teñan medo. Pedir para os galegos todos que olvidemos o medo, que non volverá a repetirse o 36, que non volverá a repetirse a historia. A historia non se repite. A historia é cada vez unha novedade. Como decía antes, hai aspectos continuativos e aspectos de ruptura, pero neste momento os aspectos de creación son moi importantes. É necesario que todos poñamos en común proxectos, pensamentos e esperanzas, ilusións. É posible que Galiza dea un paso definitivo na historia. Estános mirando desde Madrid. Estános observando. Estános a colocar toda clase de tropezos. Pero somos un pobo de experiencia. Xa é hora de que esa experiencia se faga realidade. Somos un pobo de unha historia longa e o nacionalismo ten 2 séculos de pensamento, desde Murguía e incluso un pouco antes até hoxe. Por lo tanto, eu confío en que se realice esa rede, esa comunicación, e se leguen a proxectos factibles. Termino dicindo, é un momento importante na historia do mundo o que vivimos, porque é de cambio. O ser humano avanzou moitísimo na historia e agora vai dar un paso. Por lo tanto, nos avances da historia do home na historia, salvouse aquel grupo que soupo dar un paso adiante. E desapareceu o grupo que nos adaptou a novas tecnoloxías, ás novas necesidades. O cerebro humano ten que desenvolverse aínda moito, porque aínda non utiliza, ni moitísimo menos, as súas capacidades. Por exemplo, lingüísticamente. Non ter medo. Oxe, todos os galegos había que decirlle, non teades medo a falar galego. Falad de galego, porque eso non vos quita o saber castelán, inglés, francés, todo o contrario, os axuda. Porque hai unha mentalidade en algúns primitivos que creen que se falas máis dunha lingua xa olvidas a outra. Pois non é iso. Estamos nunha época impresionante, que non viu a humanidade, é nova. E vai haber moitas modificacións. Os povos van seguir ou van desaparecer. Por lo tanto, o povo galego ten algunhas afinidades co povo xudeu. O povo xudeu tamén se despareceu por todo o mundo, volveu agora a Israel, moi discutiblemente, pero mantén a cultura xudaica, que é unha cultura riquísima, que toda a humanidade ten que estar agradecido aos xudeus por esa cultura. Tamén cometen erros tremendos. Bueno, pois os galegos somos tamén un pobo no mundo importante. Tamén nos parecemos ao pobo palestiniano, non? Tamén. Sí. Sí, sobre todo na división. Os árabes tamén ten a súa riqueza, pero non tuveron, de momento, tantísimas dificultades como os xudeos. E nós tamén tuvemos moitísimas dificultades. Por eso digo que en algún aspecto temos algunha relación. Israel comete un erro enorme no seu trato con Palestina. Os galegos non debemos cometer erros dese estilo. Non lle pido aos galegos, nin remotamente, que se puderan eles dominar en un sitio, pois fixeran un dominio de sumisión, en absoluto.
Eu creo que o povo galego está chamado a ser un povo na defensa da liberdade, porque nos la quitaron. Un povo na chamada a universalidade, porque nos la impediron. Povo chamado o contacto con todos, a interrelación con todo o mundo, porque a nós trataron de meternos nunha esquina. Entonces, temos unha historia gloriosa, porque sufrimos moito, e o sufrimento é unha fonte de inteligencia. E agora xa de que ese sufrimento produza efectos positivos. Ben, pois abres unha xanela ao optimismo, salientarse cadra a necesidade da procura de espazos comuns no nacionalismo galego, Sí, sí, a necesidade de que cristalicen unidades de acción, sí. para nós foi un placer contar contigo no segundo programa do Caleidoscopio, agradecerche a túa Eu referencia. dou-vos as grazas, porque sodes un grupo que admiro. Bueno, pois moitas grazas a ti tamén. Máis nada, despedirnos da audiencia neste segundo programa do Caleidoscopio. Agardamos que tivese sido do voso interés. Moitas grazas.